que sentimiento estás escoitando querendo cantar esta canción? Eu, a Argentina, é a miña segunda patria. Foi a que me dou a vida alá, porque, claro, termineime de criar alá, prácticamente. Claro, porque marchaste con 17 anos, quedou aquí ese noivo que tiñas, tuvo que ser duro deixalo. Sí, foi duro, sí. Chegastes ali en barco. En barco, no Alberto do Odero. E cando vistes a teu pai por primeira vez, como foi eso? Foi unha emoción tanto de parte del, de ambas partes, non facíamos máis que chorar, non nos separábamos, estábamos abrazados, non nos separábamos. E, bueno, despois, a pesar de que eu non o conocía, eu cheguei a querer moitísimo, moitísimo. Cheguei a querer moito, hasta que morreu. Sí, sí, a pesar de que ele tiña... Era así, de carácter fuerte. Eu tamén teño carácter, Xo a túa filla? Sí, sí, pero ele tamén, pero os dous, un corazón de ouro. Porque a min, eu dou o que non teño. Se podo, eu axudo o que non teño. E onde morreu teu pai? En Buenos Aires? Morreu en Buenos Aires, sí. Morreu. O que me chama a atención é que cos anos que pasaches alá non se che pegou para nada o acento porteño. Non, porque, Sí bueno... que é raro, A ver, éramos gallegos os tres. Meus pais eran daqui. Eu tamén. Entón, nós na casa falábamos o gallego sempre. Cos rapaces meus non saben falar, pero só entenden desde pequenos. Desde que eran pequenos, eles entenderon o gallego. E agora, esta que falou, falo bastante. Os outros non queren falar porque dicen, a ver, ao non falalo ben, pois non queren falalo, porque non falan o gallego como é. Sigues tendo acento de Ribeira. De Ribeira. Claro, eu que son de Noia, e temos un acento... Claro, temos o acento ese da barbanza, o acento noso, con esa xeada, ese... Exacto, porque nós non falamos o castelán. seseo e a geada, exacto. efectivamente, que temos aí. Mira, costouche adaptarte a Buenos Aires? Sí, ao principio me costou. E máis, eu dicía a miña nai, estábamos alá aos 15 días, mamá, vámonos, que ainda temos os pasaportes abertos, vámonos para lá. Claro, eu deixara cá o mozo. Pero non, ela non quixo irse, bueno. Despois, o que pasou, despois as cartas xa non se vían máis do mozo. E, bueno, pois olvidouse todo ali, hasta que conocín o... E dicíasme antes que non che gustaba o oficio de modista, non. Pero ali tuvestes que... Ali, sí, ali traballaba nunha fábrica textil e bordaba os logos das camisas e iso, e tiña un cartel na porta. E, bueno, ven unha persona a que lle bordara un logo na camisa. Atención, atención, Marcial, que cosendo un frechazo, non foi unha agulla, foi unha frecha directamente. Ese frechazo? Pois mira, chegou un día, ele estaba cuidando un chalé aí frente á casa que tiña meus pais tamén, e chegou un día a dicirme que, bueno, que necesitaba bordar un logo dunha camisa para a empresa dele, que ele era condutor levaba destos tanques de gasoil a outra provincia. Bueno, eu como facía ese traballo, pois collínlle a camisa, tal. E despois, bordiña, cando ven buscar, pois empezamos a falar, e seguimos falando. Marcial, ti canto crees que tardaron en casar? Entre bordado e bordado, canto crees que tardaron? Supoño que pouco tempo, porque fiando, fuches introducindo o amor. Bótalle. Eu que sei, 6 meses. Por aí andivo, Manuela? Anduvo por aí, un mes máis. 7 meses? 7 meses. Fiáchelo ben, Sí, 7 meses. Atáchelo en curto. 7 meses e xa nos casamos. E como foi esa boda? Sí que era raro iso, Foi unha boda linda, de pouca xente. Mira, linda, eso é argentino, Linda. Seríamos 100, máis ou menos. Foi feita na casa, puxeron unha lona, como se chama? Bueno, unha lona. Sí, dixéstelo ben, sí. Unha carpa. E, bueno, pero foi moi linda, co vestido blanco, de cola, foi moi guapa. O que pasa que as fotos extraviáronse o álbum, extraviáronseme e listo, e quedei sin elas. Pasalle moita xente. Exacto. E ben, despois fomos de luna de miel nada. Non había
xa meu pai me fixera a boda. Claro. Eu tampouco lle quería pedir máis para Non eso. había máis cartiñas. Claro, exacto. Bueno, pois xa Pero está. por que tanta presa por casar, Manuela? Pois mira, non era presa por nada, porque eu tuve unha meses, primeira aqueles filla despois de 3 anos, que non era por eso. Xa sei. O que pasa que, bueno, o que pasa na juventud. Pensamos que levamos o mundo por diante e despois o mundo lévanos a nós, non sabes? Claro. E como meu pai era bastante estricto, ele tiña os seus horarios. Se nós íbamos ao cine, ás 2 había que estar na casa. Como te pasaras un minuto máis, xa había guerra. Sí. E, bueno, cando eres joven, cansache eso. Dice, bueno, pero tanto. E máis eu tamén pensaba, pero vamos a ver, este buen hombre que non estuvo comigo durante 17 anos e de repente que me queira mandonear o ano de estar aí, sabes? Claro. E, bueno, pois foi esa decisión. Buscabas liberdade. Casámonos, ímonos, e así foi. E xa decías antes, non? Decías ya, Marcial, tardastes aí un tempo entero o primeiro fillo, Sí, 3 anos. pero logo viñeron outros dous Despois máis. ven a que lle sigue un ano e medio, despois 4 ou 5, non tendría que contar agora, e despois a máis pequena que foi esta que falou. Pero co paso do tempo, esa relación que foi ben durante o tempo que foi ben, co paso do tempo, bueno, Foise. Por distintos derroteros. claro, porque ti tamén nos dis, casástedes moi novos, Sí, o pouco sí. tempo de conocervos, Sí, sí. non? Non sei se nos conocíamos ben realmente. 7 sabes? meses, Manuela. Exacto. 7 meses para Pero, conocervos. Sí, bueno, como te digo, ás veces se faz caso aos pais, ganas. Pero non lle queres facer caso e despois dis, bueno, por que non lle faría? Pero Son aprendizaxes xa da está, vida. exactamente. De meter a zoca pásanos a todos. Aí, e agora pensámoslo cos nosos fillos, Sí, non? sí, Cando dicimos, exacto. por que non me fara caso? E ao final dis ti, ten que caer da burra al solo. Eso, como facemos nós. Claro. A súa propia experiencia. Tiñas ao redor de 53 anos cando quedastes soa Sí. outra vez, Sí. cando te divorciastes. Sí, sí. E tuvestes que sacar a vida adiante, porque ademais non estaba moi ben a situación ali tampouco en Buenos Aires. A ver, non? eso foi o motivo tamén de que nos viñéramos para aquí. Porque si ben nos tiñamos casa, pero a situación estaba que non había traballo, que había peligro na calle, todo. Entonces, bueno. Que vos coincidiu co Corralito? Non, o Corralito eu xa estaba aquí. Xa estabas aquí. Eu cheguei aquí no ano 2000, e o Corralito creo que foi no ano 2001 ou algo así. Claro. Salvaches Sí, aí sí. polos pelos. Sí. A mí non me sacaba nada porque non tiña cartos. Claro, pero a situación na Argentina xa estaba Claro, mal. porque te vou dizer unha cousa, pero eu non tiña cartos, eu sempre fui unha muller humilde. E sigo sendo humilde. Eso di moito de ti, Manuela. Levabas 35 anos, que é casi toda unha vida na Argentina. 36, 36, divorciada, situación pois alá no país mal, decides retornar Volver, sí. á terriña, Sí. pero non vesti soa. Non, ben co meu ex, porque a pesar de que xa non andábamos ben, nós falábamos, non? Entonces ven ele tamén para aquí cando chegamos encontramos traballo, tanto ele como eu. Ele encontrou enseguida na construción, e eu, pois, de asistente pelas casas. E despois, bueno, pois seguimos aí, pero despois nós, como xa non había nada entre nós, cada un agarrou, eu a vivir de alquiler, e ele vivía co fillo. E despois decideu irse, porque ele sempre, a meta dele non era estar aquí, non lle gustaba, a pesar de que ele é español, o sea, ciudadano, pero a meta dele era irse para lá, e foise para lá, e lá está. E ainda lhe dixen, pois, vaite porque eu para lá non volvo. Claro, Claro. xa estaba separados, ademais, Totalmente. daquela. E despois ven a pasear un ano, e eu foi cando lle dixen do divorcio. E non, mira, así non, porque yo, si mañana quero rehacer mi vida, pues non quero estar así. Claro. Ni separada, ni nada, quero o divorcio. Tampouco non me puso ninguna traba, nin ningún pero, ni nada. Dixo, sí. Claro. Hasta nos divorciamos aquí en Ordes. Pois mira, e ti conseguistes ir progresando, porque dis, traballaba nunhas casas, pero logo montastes negocio propio. Sí, despois eu sempre tamén era a miña idea de montar así algo, e pude non lograr, e aí estuve encantada, feliz de la vida. Nunha tenda, non? Nunha tenda que era ultramarinos, como se lle dicía antes, non? Que tiña de todo.